Moi boas tardes outra vez de novo. Espero que desta vez sí que se escoite todo o que estea dicindo. Se a xente que se está conectando me pode corroborar que me estades escoitando e que todo está indo xenial, pois adiante. Hola Sandra Rodríguez. Vale, grazas por avisar. Vale, sabéis así onde está o problema técnico. Que se alguén sabe como podo descargar os vídeos dos directos ao meu móvil, agradecido máximo, porque estou intentando como guardar os vídeos despois de cada directo, pero non é posible, non sei que está pasando. Mirei, googleei e vixen o que había que facer. En teoría non se pode, ou debería aparecerme unha icona e non aparece. Non sei que facer, sinceramente. Pero bueno, intentarei ir grabando anaquiños dos directos coa xente e subireinos como poida a esta plataforma e a outras. A ver si agora si está por aquí Antía. Se me estás escoitando, Antía, se me mandas ti o convite para unirte, genial, porque non te atopo. Pois iso, Antía, se me estás escoitando, mándame unha petición, por favor. Bueno, que díxeno antes, pero volvo a repetilo, que hoxe imos a entrevistar a Antía Ñáñez. Aquí está. Hola, Antía. Con ela, xa se está cargando. Xa está casi. Hola, Antía. Que tal? Ben. Moi ben. Como o coxín de Hogwarts abrazada. Eso no me digas que para quitar nervios. Sí. Sí, sempre me gusta ter algo nas mans. Bueno, eu tamén teño un toco, non sei como chamarse, que para quitarme nervios, sempre estou dando, facendo toques destes. Pois nada, un placer terte nos directos deste confinamento obrigatorio. Super, super agradecido porque imos a traer literatura a toda esta xente que nos está vendo e seguindo. Bueno, quedan nas túas mans, porque todas as preguntas que che queiran facer poden a facer aquí abaixo nos comentarios ou tamén xa fixeron as historias anteriores. Que tal leva o confinamento? Pois eu ben, porque eu vivo no rural, teño xardín, teño can e teño gato, así que maravilloso. Oh, bendito confinamento. Sí. Pois se queres podemos ir comenzando con alguna pregunta que che mandaron. Vale. Bueno, mira, falando de confinamento, como é un día de confinamento para ti? En que se diferencia tus días? Ya. Pois eu antes, moitas veces, as mañas, utilizaba sempre para as tardes, porque eu teño unha academia, dou clase de matemáticas, de lingua, e entón utilizabas para preparar as clases, tamén para de lectura, que coordino dous cursos de lectura, e un pouco para preparar as tardes. Así que esperaba tempo, e dedicaba algo de estudo como escribir. Entón agora, Creo que hai un problemiña. Non sei se toda a xente que nos está seguindo está escoitando, que é como un silbido moi moi agudo mentre se fala. Non sei se a xente está escoitando. Pois, dalle. Se non di nada polos comentarios. Que fago agora que teño máis tempo para escribir, ainda que non estou escribindo moito, para ler, limpar, antes tamén, as mañás, cando estaba escribindo novelas ou relatos ou que fose, dedicabas a iso. Porque, bueno, en comparación con xente do ensino, por exemplo, que vai ao instituto ou ao colexo pola mañá, eu dispoño de máis tempo libre ca eles, entón supoño que por iso saquei tantas novelas últimamente. Pero sí que é certo que
Se agora dispoño de máis tempo e utilizo menos. O confinamento está axudando a ver a mente a escribir outras cousas ou realmente non está favorecendo absolutamente nada, está pechado na casa para escribir? Pois eu agora mesmo estou aí que empezo que non empezo. Estou pensando unha cousa que escribí un ano pasado, que xa levo 200 páxinas e algo, e estou aí comezando. Que pasa que os cometos sempre me custa moito, teño moito medo. Entón, estou aí lutando contra o pánico e o que sí que me sirviu é para fazer tarefas atrasadas para casa. Vexase limpar o xardín. Eu tiña aparcado porque dicía, vou total, é inverno, non vou estar no xardín, que máis me dá telo patas arriba. E agora, como sí que utilizo o xardín, tive que limpalo. Entón, na escrita non axudou, pero en outras cousas que tiña aparcadas, sí, sí axudou. Vindo aquí, din que... Sandra, sí, que se escoita un son agudo. Sí, ti tamén nos coitas. No, pero se queres con algo, indícame aquí. Se queres que te invite eu? Vale, podemos probar a ver se así. Pues mira. Volvemos a conectar con Antía. A ver se é causa disso. A ver agora, hola. Segue igual. Se sigo o ruido da igual, en plan, se un ruido por abaixo. Despois do de onte que se conxelaba a imaxe e tal. Váleme. Vivo no rural, pero puxeron nos fibra óptica o ano pasado. Bendito. Que tiña moitas ganas de tamén de entrevistar a outras persoas e non o podo facer porque tamén vivo no rural e teño moi mala conexión. Sí. E estamos nos dando conta de que isto non pode ser século XXI, por favor. Meus avós na súa casa non teñen internet, é dicir, eu vou a meus avós e aquilo é como estar, non sei, en The Walking Dead. En confinamento real. Sí, entón este confinamento a min con internet e libros e tal, non é nada comparado con estar un fin de semana na casa dos avós. Pero que axúdache a mellor máis estar na casa dos teus avós para a mellor escribir que estar conectada? No, porque estou ali, quero estar con eles, ou pasear, ou falar, e non me vale. Ademais, sempre teño dúbidas para documentarme ou para buscar unha palabra que me sale un castelanismo, sobre todo iso, que teño moitos castelanismos, e quero comprobar como é en galego e ali non podería. Bueno, pues, teria que tirar de datos, pero... Normalmente para escribir eu sempre estou conectada a internet. Está ben iso, que creo que é unha tarefa que temos que facer todas e todos, que cando escribimos, moitas veces revisar, ainda que sexa para publicar un chío ou para, non sei, calquera cousiña, revisar moito a nosa ortografía, porque moitas veces van palabras que non son correctas. Aquí hai unha persoa... Dime. Ainda que revises, sempre vai algo, sempre se escapa algo. Sí, errar un humano non é, hai que entender a todos e a todas. Que a min chegan un montón de comentarios, bueno, de aprende a escribir e tal, pero pido desculpas. Aquí hai unha persoa que... Como escribes tan ben? Que maravilla. Eu non creo que escriba tan ben. Eu, de feito, moitas veces, cando envío as probas a editorial e me reenvían, digo, joder, como puido entre tantas grallas. Pero bueno, é o que hai. Moitas veces escribo idas de olla que tiña, que sempre foron as idas de olla de Antía, e agora podo poñelas en papel e hai xente que as lee e dice, ah, pois gústame. É unha gozada, pero non considero que escribo tan ben. Hai xente que escribe moito mellor que a min, o que pasa que quizáis eu sí que teño un pouco pues, ideas diferentes, non? Pois pues, en Senlleiras, unha das cousas que me dicían era por que esa fantasma? E eu dices, por que non? Sempre estamos que se o realismo é realismo puro e fantasía é fantasía pura e por que non pode haber unha fantasma nun conto de nunha novela de violencia machista? Ou
Big Water, que é a última, como se ocurriu pois, iso das colmeas soterradas. Tiño moito tempo para pensar, eu cando me vou para a cama, a veces a mim pasábame cando era pequena, tiña que estudar para un exame, eu repetía o exame en sonhos, e agora o que fago é imaginarme cousas en sonhos. Sí. Pois Agora mira, teño ir unha meta. Sobre Senlleiras, a pregunta que che fan, que supuxo para ti Senlleiras a nivel persoal, inspiración, proceso creativo, premio? Pois a ver, a nivel inspiración, eu xa contei moitas veces, esa novela xurdiu por un capítulo de Cuarto Milenio, que falaban da, dunha influencer do Reino Unido, que, bueno, que sacaron a foto e que parecía unha man fantasma no ombro, salía co seu bebé, despois foi atopada morta, bueno, logo creo que fora un tema de drogas, pero foi aí a inspiración que eu saquei para mesturar ese tema do fantasma e da morta e que non se soubese desde o principio por que morrera, non? Pero que xa estuvese morta desde o principio. E centrarme na morta, non? Como outros libros que hai un cadáver e te centras no que está investigando o crimen, non? Eu centrarme na morta. E tamén no fantasma, xogar con que se era un fantasma de verdade ou non, todo iso foi de Cuarto Milenio. E despois, eu o que me decatei foi que eu comecei a escribir sin saber moi ben de que morrera a influencer, e cando me decatei de que unha das causas máis probables para unha rapaza nova con éxito sen enfermidades nin físicas nin mentais, é dicir, que o suicidio xa estaría descartado, e tamén pois, unha enfermidade, un cancro ou o que fose, decateime de que unha das máis probables podría ser a violencia de xénero. E entón, fixen, comeceime a facer preguntas, por exemplo, me dicía a mí mesma, e por que unha muller maltratada non colle simplemente as súas cousas en marcha do lado do seu maltratador, non? De forma moi egoísta, porque iso é culpabilizala doblemente. Ainda que non lle digas, ela entende a culpa é túa que non marchaches. Entón, a nivel persoal, supuxo responderme a mí mesma moitas preguntas que non sabía da violencia machista, sobre todo da psicológica, porque todo o mundo sabe que pegar está mal, pero todo o que ven antes está como, non oculto, pero sí é menos conocido. Esos mecanismos de facerlle creer á víctima ou á muller que non vale nada, que é unha merda, todo iso, pues foi un proceso de aprendizaje bastante importante. Que me reafirmase no feminismo, eu, cando era adolescente, esa palabra me conocía. Eu era feminista sin saberlo, porque eu simplemente sabía que me daba moita rabia que, por exemplo, meus pais que decían moito non digas palabrotas, que as señoritas non dicen palabrotas. Vale, e nunca lle escoitei dicir iso a un rapaz. Non digas, tamén lle dicían, non digas palabrotas, pero me lle dicían iso de non digas palabrotas, que os señoritos non dicen palabrotas. Eu tiña que ser unha señorita. Por que eu tiña que ser unha señorita? Entón, un pouco esas cousas que eu rabeaba cando era pequena, dime conta que eso era o feminismo. Entón, xo que, primeiro, que aprendes un montón de violencia machista a psicológica, que aprendese máis do concepto e da idea do feminismo, e despois xa o premio supuxo pois, darme a conhecer máis, porque antes de Senlleiras xa teña publicado o Misterio de Porto Marín, e agora xa, pois, dis que eu son autora de Senlleiras e algúns hasta me conocen, non? Iso vai a moita gracia porque agora estáse distribuindo a miña nova novela Water, de Cuarto de Inverno, e a veces cando van polos institutos e dín, ah, esta é a rapaza de Senlleiras, fai moita gracia que me coñezan pola novela, que a verdad estivo eu para escribir a veces sou moi pesimista e sempre me digo a mí mesma que eu fago moi mal e que iso non vai valer de nada, entón casi que estive a piques de non salir. Así que me alegro moito de haberme, de terme dado, de darme a mí mesma azos para continuar escribindo e rematando e enviálo ao concurso, que tamén estive a piques de non mandala, en fin. Bueno, o concurso, bueno, o premio foi unha prova de que sí que escribes de calidade. Bueno, eu aquí sou... Pero eu sou moi negativa, eu digo, seguro que me daron a min por eliminación, porque o resto era un bodre. Si, sempre, ah, sempre penso... canto tempo te leva, por exemplo, máis ou menos, en plan, tendo xa unha rutina, é dicir, que non che roubaría tempo escribir o que sería a idea ou non é un libro?
non vou, non me fago un guión, fágome pues, como un esquema xeral de teño que tratar, vou poñendo a medida que se me ocurren, pois pues, senlleiras, pois pues, teño que responder a pregunta por que morreu Alda, teño que responder a pregunta por que se lía con Xosé. Teño que, entonces vou poñendo así preguntas que teño que ir respondendo, pero nunca sei, porque hai xente, bueno, Pablo Galeorosa, que era xornalista da Luces, que era amigo meu, eu animei no ano, xa non morreu, foi un pavo a todos porque era moi novo, animaba moito que participase no Illa Nova deste ano. Díxome que estaba escribindo, que xa sabía cantos capítulos ia ter e máis ou menos que falar en cada capítulo. Eu non podo facer. Os meus capítulos van saindo a medida que vou escribindo, nunca sei tanto que vai ter o libro, nin os capítulos, nin nada. Eu funciono a base de preguntas. Eu, a miña escrita responde preguntas que me vou facendo no proceso. Iso sí, cando comezo unha historia, sou moi intensa. Logo, a maior parte tamén teño medo de sempre de comezar, porque cando comezo en serio, sou incapaz de parar. E dedícome plenamente a iso. Casi nin saio da academia, pero a mellor teño un fin de semana para irme de viaxe e son incapaz de deixala, porque é como que como a forza de rozamento, xa que estamos en ciencias, veñamos a falar un pouco de ciencias, a forza de rozamento é un coeficiente. A forza de rozamento para que un obxecto comece a deslizar é máis a forza que ten que facer para empezar que logo para continuar caendo. Então, eu esa forza ou ese medo que teño que saltar ou que solventar cando empezo, logo como que vai rodado. Se me volvo a parar, o esforzo vai ser máis grande. Non? Então, intento non parar. Supoño que por iso me custa tanto empezar. Pásache esos días de cero inspiración, paso o tempo, sigue sin vir a inspiración, non das escrito? No, días no. Pode ser un día ou dous, pero días no, porque cando teño un atranco que non sei como seguir, sou incapaz de deixar de pensar niso. Sou moi obsesiva e entón, pois, eu teño problemas da trama que resolvín duchándome, por exemplo. Estou na ducha e non deixo de pensar, non deixo de pensar, ah, bueno, vou facer así, xa está. Non, tanto como iso non. Din que as tarefas mundanas, non? As tarefas que facemos como lavar os pratos, ducharse, axudan moitas veces a resolver problemas que temos comendo dentro da cabeza. A mí a ducha axúdame, fregar os platos non. A mí, a mí é cando mellor penso, cando estou lavando pratos. Outras preguntinhas que te mandan por aquí. Como pensas que evolucionará a literatura galega, en especial a escrita por mulleres, en 10 anos? Por que fazes preguntas tan difíciles? Pois, tendrá máis presenza que agora. A mí, sempre me fan unha pregunta deste tipo da escrita de mulleres en galego, lembro nun club de lectura do que coordino que unha muller lle dixo a unha pedreira que nos vou visitar que lle encantaba pois o pulo que estaba tendo agora a escrita de mulleres en galego, que era maravilloso, e aí a unha pedreira dixolle que non era agora, que non sempre estivéramos ali, pero que nos cansáramos de ser invisibles e que era agora cando levantábamos a voz. Supoño que o feito de levantar a voz pues, axuda a que te vexan. Estas calaxiñas pasan de ti. Entón, supoño que teremos máis presencia, que falta fai, e sobre todo xa non publicando, senón a nivel premios. Porque se ves o palmarés, os principais premios en galego, os números son bastante cantosos, de mulleres que gañan versus homens. É dicir, que se pode decir, claro, romper esa barreira aínda que hai moita, empezaban a ver moitas publicacións, pero sigue sen haber un recoñecemento. Eu lembro cando estudaba en toda a literatura galega, chaparme un montón de nomes, e todo eran tíos. Otero Pedrallo, Castela, bueno, Rosalía de Castro, está? Sí, ya, sí, sí. Gente Risco, Álvaro Cunqueiro, e logo había, ao final de todo, María Xosé Queizán ali, que había unha línea,
Xoana Torres, media línea, e ao mellor na xeración dos 90, e sabía moitas poetisas, pero estaba como un topo no revoluto en todo xunto de, bueno, esto podémoslo poner todo mezclado, porque non son tan importantes, os importantes son estes, Cunqueiro, Risco, Pedrallo, e a ver se cambiamos iso un pouco. O que pasa que na literatura habitamos estudar a xente morta, entonces tampouco quero que morra. É como... Vaya reflexión, tía. Se leva outra vez a Emma Pedreira, que eu comprei un libro, Bibliófatas e Fogólogo, só por un abrino, nunha librería así un pouco ao tuntún, e tocou un microrelato que era algo así como o escritor galego é tan admirado, tan querido, tan bo, é tan maravilloso, que todo o mundo está desesperado. E Cario Díaz das Letras Galegas. Pois un pouco así. E preguntándote por aí, nos comentarios, cal é o libro en galego que recomendarías sen dúbida? Que difícil. Pois mira, a mí gustoume moito, e hai non galego, pero non está escrito en galego originalmente. A mí gustoume moito o Diario Vermello de Carlota, porque na miña época buscar temas sexuais na internet era complicado porque tiñamos un ordenador para toda a familia, e entón despois estaré buscando cousas en internet e vai papá a estar facendo cousas no ordenador. O caso, eu tiña preguntas dese tema, estaba moi difícil atopar información, como os pais non quería falar dese tema, as miñas amigas a veces dábame vergoña, e entón ese foi un libro que me axudou moito a resolver dúbidas que tiña. Despois tamén, outro libro que me gustou moito, e contos por palabras de Agustín Fernández Paz. Que foi aí un pouco... E nace o campión de Úrsula Eiffe. Son así un pouco os que recordo que lín en galego que me gustaron moito. Bueno, Cartas de Inverno, se tamén... Dime? Hai moitos, e non me podo quedar con un só. Pues mira, aquí están che pedindo, decid os títulos outra vez, por favor, que non se escoitou ben. O Diario Vermello de Carlota, de Gemma Lienas. Contos por palabras, tal dixen outro. Cartas de Inverno, de Agustín Fernández Paz. Nace un campión, de Úrsula Eiffe. E agora venme tamén á mente a Expedición do Pacífico, de Marilar Aleixandre, e Tristes Armas, de Marina Mayoral. Eses encantaronme todos. E cando era pequena, super pequena, teño na miña cabeza, de feito teño por aí, A Raíña de Turnedó, de Gloria Sánchez, que era un poema que foi a primeira cousa que eu de pequena me aprendín de memoria. Antes que o Padre Nuestro, aprendínme A Raíña de Turnedó. Fixéronche por aí outra pregunta, esta sí que tamén pode ser difícil. A que idade comezaste a ser feminista conscientemente? Pues, esa é difícil. Con 20 tantos. Creo que hasta se podíamos decir que xa rematara a carreira. O sea, conscientemente hai poucos anos, porque xa che digo, no meu instituto, daquela época, ser feminista, a palabra feminismo, despois tamén na carreira, en Caminos, Canles e Portos, o feminismo tamén non era unha carreira que se basease en filosofar sobre o ser humano, senón en facer cálculos todo o tempo, e entón un pouco hasta que deixei de estudar e me sentei a pensar no que quería facer eu e reflexionar sobre as cousas da vida, pois non fui consciente de que sempre fora feminista. E que moitas veces, non parece a min que non, como que temos estes conceptos moitas veces ao noso redor, pero nunca chegamos a ser conscientemente do poder, o poder que teñen, non? E asimilámonos como, bueno. E agora, por exemplo, normalmente tamén ser ecologista, bueno, moitas veces hai que mirar nos caldeiros do lixo, a cara que tan ecologistas podemos chegar a ser, non? Outro que destaca de ti, outra faceta que destaca de ti, é que tamén é enxeñeira.
teño un título que pago. bueno, acabas de decir antes que te dedicas a iso. Bueno, a dar aulas, se non me engano. Aulas, eu de enxeñeira xa fixen as prácticas e descubrín que o horario de oficina non era para mí. E como é ser muller enxeñeira? A ver, dentro deste mundo, digo. Sí, perdón? Dentro deste mundo. Outro do que se pode pensar, eu tive moitísima sorte, porque no ano que estiven eu, por exemplo, a miña parella, o meu mozo, conociron a carreira, pero el ten 6 anos máis que a min. Pois, cando ele entrou, só con 6 anos de diferencia, creo que só tiñan 2 ou 3 mulleres na clase. Cando eu entrei, 6 anos despois, xa éramos maioría mulleres estudando. E cando eu entrei, wow, na miña clase, quantas que homens. Despois, as prácticas fixenas nun despacho, nunha empresa de enxeñería onde a xefa era unha muller. E había, pois non me acordo do número de homens e mulleres, pero estaba uns 50-50 ou 40-60, 60 a favor dos homens. O sea, sempre tive moita sorte e moita presencia de mulleres no meu entorno. Entón, non te podo dicir. Sí que, bueno, os típicos comentarios de, claro, unha muller na obra, pois ten que ir máis seria, porque se non van a tomar polo pito do sereno. Pero como non o vivín, que eu nunca fui unha obra, qué sorte. preguntan por aquí tamén este cal é o refrán galego que máis che repetiron de cativa. O dito galego. Pois agora non caio, porque na miña casa non éramos moito de ditos. Non é un dito, pero sempre teño presente, e tampouco é galego, pero mira, vou no contar, hemos venido a jugar. Eu lembro unha vez que era pequena e estaba na miña casa de Burela, miña irmá ainda dormía comigo na habitación, cando éramos pequenas dormíamos xuntas. E lembro que estaba a miña avoa en Burela, a miña avoa en Paradela, pero estaba en Burela porque tiña que ir ao hospital, non? Hospital de Burela, entón quedara ali a dormir. E lembro que miña irmá xa estaba dormida e eu non conseguía dormir. Chamei por miña avoa e dixe, avoa, non consigo dormir, que fago? E a moi, en vez de dicirme un refrán galego, que podía dicirme cousas bonitas en galego, que ela é galego falante, díceme, pois vamos a rezar o Jesusito. E eu dixen, abuela, que é iso? Dice, pois a ver, repite cando a mí, empezando. Jesusito de mi vida, eu, Jesusito de mi vida. Tú eres niño como yo. Eres niño como yo. Así. E desde aquel día, que me meteu na cabeza, non puden olvidalo. Eu creo que todas as abuelas pecaron disso, porque eu sempre esa tomean de memoria. Por esto te quiero tanto que te doy mi corazón. ¿Es mío o no? Tuyo es. no sé si pillaron otras preguntas por aquí, se me pasaron. ¿Cal recomendaches de Heitze? No sé si pronuncio bien. No sé si se pronuncia bien. Heitzen. Non escoito. Non sei se a xente me está escoitando a min ou acaba de pasar algo, ou acabo de meter a zoca con algo, pero non estou escoitando. Ti estás me escoitando, non, Antía? Ah, shit, que fixen. Ai, mamá, pois non sei que pasou. E Antía non a escoitades? Ay, pero ¿qué pasó? ¿Qué ha pachao? ¿Vuelvo a seguir? ¿Ahora? ¿Ahora? Sí, no sé qué pasó. Sí. ¿Ahora? Sí. Escoito como me escoito a mí, hay como un retardo ahí raro. Pero escoitas, se mueve. Sí, que se escoita. Que consellos lle darías ti a toda esta xentiña? Eu, por exemplo, como tarefa neste confinamento, propúxenme escribir algo. Moitas ideas que hai na cabeza de sempre e queres como plasmalas no papel. Que consellos lle darías non ás persoas como a min que queremos comezar a escribir algo? Porque é difícil comezar a escribir. Non me gusta dar consellos, son moi mala. E aparte,
Eu, na miña infancia e na miña adolescencia, pois teño como 10 ou 12 diarios empezados que nunca rematei. Un día dixía, vou escribir un diario, durábame 3 días e tiraba. Ou vou escribir outro, nada, é horrible. Que consello? Paciencia. Por exemplo, para que poñerse a escribir? A mí unha cousa que me axudou moito para seguir escribindo, para non deixarlo a metade, como facía con todo, era darse a ler a alguén e que se alguén me dixese que lle gustaba. Porque como eu non era capaz de ver o potencial, ou se era bo, ou se era... Bueno, para mí sempre era malo, ¿no? Eu, negativa, sempre. Entón eu sempre dicía, esto é unha merda, esto é unha merda, esto é unha merda. Se que eu digo que alguén e me dixo, buah, está moi ben, ou gustoume, ou... Non me decidín a rematar algo. Entón, podes ir por aí, ter unha persoa de confianza e dar yo a ler. Pero se queres fazer tú como algo de autoaxuda, eu non son a persoa indicada, porque nunca fixen nada para min de autoaxuda. Non sei se ten algún nome, pero este medo de darlle algo teu a outra persoa, non? Que moitas veces desnudas a alma, non queres que te vexan, non, por dentro, claro, pode incluso decir, uff, nunca vou ensinar a ninguén, por se acaso. Porque me estou aquí abrindo totalmente. Claro, pero que eu, como quería, eu sempre sentín que non era o suficientemente boa en nada do que fixen, que era estaba na media ou era como todos os demais, e eu necesitaba que alguén me dixese que era boa en algo, que se me daba ben algo, ainda que non fose a mellor. Eu queria ser a mellor, pero bueno, hai que ser realistas. E entón eu tiña moi claro que quería que soubese alguén. Porque eu sempre que intentei, eu levame moi mal cos meus pensamentos. Entón intento non velos nunca. Entón nunca escribo para iso, para desafogar. Eu teño outras formas de desafogar que non son escribir. Entón, nesse aspecto... Algo como persoal e intenso teu, que non lle ensinaches a ninguén, pero tiñas necesidade, ao mellor, de plasmalo. Sí, alguna cousa por aí, pero sempre foron como proxectos de relatos, non? Algo persoal transformado a un relato ou unha novela con ficción, entón está como escondido. O que eu penso, o que a mí me pasa, está como escondido na trama, na novela. É unha frase moi boa, Berta Dávila, que se me desculpas un momento, vou a buscar, porque a teño por aquí. Un momento. Bueno, es todas as preguntas, comentarios que queirades facer, poñedo aí nos comentarios, aquí abaixo. Xa, preguntas demasiadas... É certo, é verdade, Mario. Hai preguntas que mandaron que son... Bueno, que me dá como pau ensinar a Santia, pero podemos empezar a falar de cousas que non son nada trascendentais. Podéis poñer, se se vos ocurren, que eu son malísimo. Está por aquí dicindo Mario que falamos moito de temas trascendentais, que non son horas. Aquí. Que puxo no club de lectura. É de o derradeiro libro de Emma Olsen, na página 88, Berta Dávila, en palabras de Emma Olsen, di: ao cabo, todo aquel que escribiu unha novela sabe que contar unha historia inventada é o xeito máis sinxelo de rematar falando do que máis nos importa de nós mesmos. É que cando tratamos de dicir a verdade, prescindindo das máscaras da literatura, a dose de mentira é sempre moito maior. A mí iso me representa, totalmente. É boísimo. ¿A que sí? Sí. Es decir, que para descubrir a Antía hay que leer con lupa los teus libros. Dime. ¿Qué preguntas te daba Pau hacerme? ¿Qué preguntas? Te daba Pau hacerme. Escoité. Ah. Mira, por exemplo, vou te pasar unha pregunta que, como estamos en época onde os bulos
non se poden estender nin as conspiracións nin nada así, porque está sendo un tema serio todo o coronavirus, pero bueno, polas risas. ¿Quién crees que inventó este virus? ¿Estados Unidos o China? ¿Comenzó una guerra química? Es un... tiranoias, son las de hecho para la literatura. Es una miña vida real, son muy de versión oficial. Para mí, la versión de este virus es que se di, ¿no? Que fue gente que comía animales salvajes y se pasó de los animales salvajes a las personas. A mí las conspiranoias no me van. Bueno, xa desvelaron, confirmaron que non é un virus sintético, é un virus natural, é dicir, non foi inventado por ninguén, apareceu, como poden aparecer outras moitas enfermidades. Están por aquí cotilleos. Cotilleos, que nos podes contar de Mario? Mario Xenal, encima vive en Boiro. O sogro está en unha casa na Pobra do Caramiñal, co cal, agora cada vez que vai á Pobra do Caramiñal, vou no secuestrar e vou quedar con él. Que non quere, que se joda. Está? Bueno, como cotilleo está que hubo que un par de ocasións que nos pudemos chegar a coñecer, pero no. Pero, ti antes vivías en Barcelona, non, non? Son ese, sí. Fui a Barcelona por un tema de traballo e tal, e nada, fui o venres e volví o domingo pola mañá, foi aí moi apretado. Además, pasar mismo, algo, ese fin de poder ser. Sí, ese fin de semana estaban aínda, creo que foi o fin de semana despois da que se montara pola... manifestacións do... claro, pode ser virus... Sí, eran as noites das barricadas, algo así, pode ser. Tiraran adoquines, bueno, pois pues eu fui a plaza a ver os adoquines, sí que furaos de adoquines, pero bueno, meus pais, os pobres, chamábanme cada día, como estás ben, pero pasou algo, mamá, eu non vi policía pola calle en ningún lado, eh? Aquí... Só vi un camión botando auga. Sale na tele que isto parece unha guerra e eu, andando un paseo tan normal, non vi un solo mozo de escuadra, un só guarda civil, ni nada de policía. É que hai xente de Barcelona que nos está vendo agora mesmo. Bueno, unha das ilusións que me facía cando estaba ali, porque saberás que hai unha comunidade galega xigante en Barcelona, era levarte ali, que ademais hai un clube de lectura galego, a unha profe que, bueno, parece que xa hai tempo, está no seu honor, moitas das veces o que fan é ler o libro da autora ou autora, tran a esa persoa para charlar sobre o libro. Bueno, eu sempre que estaba ali dicía, pois te preguntaba, cando viñas, coa idea de secuestrarte uns minutos e levarte a estes eventos. Sí, bueno, pero seguro que volverei por tema de traballo e tamén por tema de familia. O meu mozo ten ali unha tía, encanta ir a Barcelona, sempre todos os anos medicando, vamos a Barcelona este ano. Entón seguro que volvo. Pois xa me avisarás e organizamos eso por ali. Que tú seguro que estarán encantados de terte por ali tamén. Bueno, están por aquí dicindo que non deixes de desmontar o relato español sobre o que acontece en Barcelona. Eu creo que medios de comunicación que lles mola el salseo aí político. Temos o Sálvame do corazón e o Sálvame da política. Sí, totalmente. Preguntaban antes que hoxe é un día do teatro, se recomendarías algunha obra en especial, se te hace unha preferida. Sí, Elisa e Marcela, da panadería. ¡Oh! Encantoume esa obra. Que non veo esa obra, por favor. Entro todas as semanas na súa página web a ver se repiten. E agora xa só teñen funcións escolares. Estou por colarme nun colexio só por volver a ver. Hola, son profesora, díxenme pasar. Unha vez unha... Dime. Unha vez fun a un instituto en Vigo
Preguntei a unha señora que andaba por ali, mira, perdona, a baño. E quedouse me mirando de arriba abaixo e dixme, es que non sei que eres, si profesora ou alumna. Pero mira, aí está. Vale. ¿Cuántos años tienes? 28. Sí. Vale, que sí que sí que guay, joder, en plan escribir, ¿no? Tan nova que muchas veces tenemos una cabeza que las personas que se dedican a escribir, pues son mayores, ¿no? Para nada. No sé qué decir. Nada, no pasa nada. Da miña idade, Andrea Jamardo, pero é editora, non escritora. Berta Dávila, pero bueno, non temos tanta relación como diño con Andrea. Mais. Non, sí que antes preguntaban, non, por romper un pouco tamén o fío... non, de dos temas trascendentais. Por exemplo, o outro día, falando con as xogueiras, contábanme como sobrevivían ao confinamento, pero como sobrevivían mentalmente a que se dedicaban a facer no seu día a día. ¿No? Ti, por exemplo, dixete que era limpar o xardín. Sí. A desbrozadora é moi desestresante. Bueno, iba a decir, en plan, si facías algún tipo de deporte, pero creo que desbrozar xe é deporte bon, ¿no? Sí, desbrozo, compramos unha bici elíptica, a veces a tablas de YouTube, a veces, quer dicir, unha vez a semana. Antes, cando podía salir a pasear o can máis tempo, iba co can, pues, paseos máis longos e corría... Aí ven, aí ven. Que acaba de chegar aquí a Fiera. Iba co can e corría corría pois con ela, de facto que paseaba corría. Despois xa dixeron que só se podía levar o can ao redor da casa. Entón un día puxome a correr ao redor da miña casa. Xa un día, xa non unha. Bueno, sabía esas normas, así que a Xunta implantou este tipo de normas, pasear o can ao redor da casa. O sea, alrededor da casa, non sei moi ben como é, pero sí que, pois, se tens un can e ten que seguir a fazer as súas necesidades, ten que ser moi breve e cerca da tua casa. Dicir, eu, se eu pasear o can, vivo en Cetebre, en Cambre, pois non podo ir ás Fragas do eu me pasear o can. Xa. Lúa, ven aquí, sabe. Viola. A ver. Que acaba de verme eu falando cunha cadela a través dunha cámara. Que eu fago, que eu fago que a miña cadela sí que eu fago, a la detrás da cámara. Que... Pois non sei se alguén quere facerlle algunha preguntinha máis, Antía. Vale, vale, que ainda tengo tempo. É que unha das cousas que descubrí en Instagram era que, bueno, que hai límite de tempo nos directos e cando levas unha hora, cortan. Ah, non sabías. Bueno, é que xa te dixo que este é o primeiro directo que fago na vida. E que tal, Leva? Para ser o directo, o primeiro. A ver, foi a escusa perfecta para lisarme o pelo, que desde hai 15 días non me peino. Tambén me puxen pendentes, que desde hai 15 días sigo sin pendentes. Maravilloso. Joder. O pimentón picante ou doce? Doce, odio picante. É dicir, eres das que o mellor vai a feira, pide polvo e ainda lle vai pedir sin picante, sin pemento, sin pimentón. Sí. Amigo, o polvo con que teña aceite e sal gorda, xa está. Logo que si ten pimentón doce, vale, tamén se acepta, pero o principal é aceite e sal gorda. Con iso xa son feliz. Unha das preguntas tamén que bueno, fixeronlle a outros era de ti eres de licor café ou de crema de Oruxo. Preguntas super importantes e trascendentes do mundo. Es que queremos saber todos. De crema de Oruxo. Pero últimamente estou moi pouco alcohólica. Debo máis viño. Hai anos
non bebo... No, mentira, estou mentindo, ves? En o último chupito que bebín foi na cea de fin de ano. Bueno, xa choveu. Para recibir 2020 con boas vibracións. Hai unha noticia que me alegrou moitísimo esta semana dentro desta, deste clima que estamos vivindo. E non sei como tomas ti, pero a mí cando me dixeron a nova, foi como unha alegría interior brutal. Volve Pratos Combinados á galega. Eu non vía Pratos Combinados. Por cual? Meus pais sempre foron moi estritos con isto de deixarme ver a tele pola noite e entón eu pola noite casi non vi ninguna serie. Pois agora non te has escucha. Prefiro que volva Sailor Moon. Ah, bueno, xa, tamén. Que series son as túas favoritas? Ou eran? Porque xa tuve ganas nas botas. A ver, eu son consumidora de series poucas me chaman a atención logo tanto como para quererlas ver en bucle, non? Tuve unha época que vía moito Anatomía de Grey hasta que mataron a John Times, matou ao protagonista e dixen, non volvo ver nunca máis esta serie. E non volvo ver. Actualmente a miña serie favorita é O Conto da Criada, que é en inglés, pero a miña pronunciación en inglés tampouco vamos aquí botar pedras contra o meu propio tellado, digo en galego. Esa é actualmente que é unha serie que me encanta, que ten un contido moi profundo e ademais visualmente di moitas cousas que non necesitan de palabras. Hoxe en día que máis resaltaría sería O Conto da Criada. Tamén tive unha época de ver que te faz unha idea. Vim a primeira temporada de La Casa de Papel e teño outras dúas pendentes, e non me chama para volver a aprender. Sex Education, tamén vim a primeira, gustoume moito, pero tampouco me chama. Porque non hai ninguna serie que teña actualmente ansiedade por ver como continúa, que non sexa O Conto da Criada. O resto, ni fu ni fa. Pois este é un momento para engancharte a mil series, eh? Mil. Eu creo que xa me acabei varias temporadas no que levamos de confitones. E sobre todo para os que temos insomnio. Pois xa levamos, vai, faltan 10 minutos para que levemos, botemos unha hora, xa se vai por pero directo. Quería animar, aproveitar o directo para animar unha reivindicación que se vai fazer hoxe. Que o señor Feixóo non está comunicando en galego porque non lle interesa avisar das cousas que están pasando polo COVID-19 en galego. Ao parecer, pois, tanto os cuestionarios como atención telefónica fanse en castelán e non en galego, cando, por favor, son servizos que dá a Xunta. O que propuso a mesa por a normalización lingüística que todos as 10 chiemos e o galego non é un virus. Así que todo mundo que teña Twitter a chiar e ver se facemos trending topic. A ver. Vale. Estaba enterada eu desa iniciativa. Gracias por decirlo. A min chegoume a última hora tamén. É dicir, estou colando, pero... nada. Pois, moitísimas grazas por participar neste experimento social de confinamento e por traer eso, a literatura ao Insta e por compartir eso, non todo, todas estas experiencias túas, pois, con toda a xente que nos estivo vendo desde o primeiro. Moitas grazas por contar comigo para isto. Pois, sigo o confinamento, non dubides que o mellor volvo a te chamar. seguimos falando de literatura iso, grazas Antía por participar e moitísimas grazas a todas as persoas que estivestes atentas ao directo. É un bicar bueno, a todos. Non sei se hai algunha pregunta máis, non, no? É que agora sí. Acabo de ver unha. Sí, Antía, que opinas? Oh. Dios, que lo digo. Que opinas da manifestación celebrada 8 de marzo en relación coa situación do coronavirus? A ver, eu creo que
todos ou todas naquele momento non lle daba a importancia que ten agora, non? Eu de feito fundas que pensei, bueno, o mellor a xente non vai polo coronavirus a manifestación. E logo eu mesma me dicía, vai pola esta é unha gripe, non é pa tanto, vamos seguir. Entonces, si nós mesmos non pensábamos que era tan grave, por que o ia pensar o non? Porque parece que están tirando aí pois pa toa que deixaxe que fóramos a manifestación do 8M. Tamén houve aí un macroevento de Vox en Vista Alegre e ninguén dixo nada. Bueno, sí, dixo Vox que por que non lle prohibiran a eles mesmos o evento. Cal xa antes, a ver. Pero, a ver, seamos un pouco sinceros. Naquela época, nós mesmos, todos ou case toda a xente pensaba que isto non ia a calar estas cotas. Eu mesmo. Dixo, bueno, Decía alguén por Twitter que ese mesmo día, ese mesmo domingo, celebraronse non sei cantas trope mil misas, partidos de fútbol e demais eventos, non? Nos fixamos non no 8M. Claro. Además, no 8M, que a verdade eu non fun abrazándome con ninguén, nin achegando os orificios que pudieran ser susceptibles de contaminar ou contagiar a ninguén. Eu iba a miña pancarta asinando para arriba pintarrajeada. Non sei se alguén máis quere facer a pregunta, quedan 5 minutos. Se alguén máis quere facer unha última pregunta en extremis, está a tempo. Bueno, están pedindo por aí os máis directos e así. Que sempre chega tarde o son, o vídeo e a pregunta. Por iso, cando estaba cortando, apareceu a pregunta. Son cousas do directo. A mí está vibrando ahora mesmo o móvil. Nada, xa respondimos todo. Todo o licor e a crema de orujo xa quedou solventado o asunto. As preguntas estas transcendentais. Eu sei que hai persoas que nos queren asasinar por facer este tipo de preguntas, pero bueno. É por romper o xeo, por decirlo así. Pois nada, por moitísimas grazas de novo. Un millón por participar. Un millón tamén a todo o mundo por estar atentos ao directo. Anunciar tamén que só dixen onde non me chegan os días de cuarentena. Sí, este que acaba de entrar, que se chama Steel Pablo, que seguro que vai fazer unha pregunta, é sin caso, que é un tolo. Nada, zero caso. Non, como adolescente que son, consideras que a etapa máis difícil dunha muller para ser feminista? Créanse máis rivalidades entre nós? É que isto non é unha pregunta para resolver en 5 minutos. A ver, iso de que as rivalidades mulleres son máis exacerbadas ou son maiores que os homens é mentira, é unha cousa que defendo que é totalmente mentira. De feito, eu cando era adolescente lembro que cando se peleaba alguén, sempre, sempre, sempre eran homens entre homens. É dicir, isto da rivalidade entre mulleres é unha falsa idea que se nos fai crer a nós para non facer piña, non? Porque imaginade todas as mulleres do mundo facendo piña entre elas e tratándonos como más. Iso é perigoso que te cagas. O cal, iso de que nos levamos peor entre nós, somos máis rivales, non creo que sea entre mulleres, sino que a nosa forma de ser. Os españoles, ou os galegos, ou a zona do sur de Europa, eu creo que somos moi dados a rexouvar. E iso non ten que ver co sexo. Encantanos os cotilleos, falar da xente, e ás veces parece que iso só facemos nós. E é mentira, non te digo. Eu, cando vexo enfrontamentos cara a cara, moitas veces son eles. Entón, é moi difícil na adolescencia reivindicarse como calquera cousa porque estás en crecemento persoal. Estás crecendo, non tens claro o que eres, nin o que vas ser, nin de onde ves, nin a onde vas. Entón é difícil ser feminista, ser ecologista, ser vegetariana e ser de todo. Pero non porque haxa máis rivalidade entre as mulleres. Podes ter rivalidade cunha muller se te gusta o mesmo rapaz que a ela, pero tamén podes ter rivalidades cun home se te gusta a mesma muller porque eres lesbiana, é dicir, non ten nada que ver.
Pregunta a persona que te ha sonado. Se ¿Por qué hay gente con gatos estindo cans? Porque hay gente con gatos estindo cans. Él tengo un gato porque teníamos una parada de ratos. ¿Cómo? Entonces, no, él, esta que estaba haciendo la pregunta, tenemos un gato porque teníamos una praga de ratos. Entonces optamos por la solución natural. ¿E funcionó? Y ahora funcionó, pero mejor que cualquier otro método. Y ahora no para de acariciar al gato y de cogerlo y darle besitos. Es decir, que no quería un gato y está encantado. Bueno, si funcionó realmente, decide no morrar y bron adoptar un gatiño. Además, también no di miña abo tiene un montón de gatos por allí que se autogestionan en un ecosistema propio, los gatos de la casa de los abos, que di, yo desde que tengo gatos nunca me entró un rato. Si di miña abo, es verdad. Totalmente. ¿Alguna pregunta más? No sé cuántos minutos deben quedar, pues quedan un par, nada más. Pues eso, de nuevo, mil agradecimientos por participar y responder estas preguntas, que al final fueron preguntas trascendentales, en las que intentamos hacer un amago de no hacer preguntas trascendentales. Eso, gracias a todo el mundo que nos está siguiendo. Es que el confinamiento no dure mucho más tampoco. A ver, yo aquí estoy como Dios, pero no poder ver los amigos. Hacer vida normal y tal, pero bueno. Pues eso, muchísimas gracias, gracias mil, como dicen por ahí. Vémonos en otra, y a ver si esta es posible, si es en Barcelona, si es en Galicia o si son de Sesa. En Madrid también. Aquí también hay que hacer presentaciones de libros en galego, ¿eh? Que conste. O sea, yo digo ahí. Pues nada, un bico en día, gracias a toda la gente que nos estuvo siguiendo. Hasta luego. Chao.